O que estou a piques de contarlle é dunha magnitude enorme. Todo o mundo neste país é unha vítima do crime corporativo cando acaba de almorzar. Sí, porque pasan cousas que eu non aprobo. Non a durar moito, é unha cabeciña tola. Que o millo entre por un lado e os beneficios saian polo outro. É raro, non? E non é a lisina soa, é o cítrico, é o gliconato. Obrigaron un tipo a marchar da compañía porque non o quixo facer. O encargado do gliconato quedou sen traballo. Estaría disposto a levar un micrófono. 7:30 da mañá e un camiño da entrada da oficina. Bos días, Liz Taylor, secretaria. Mark, estas son xusto as grabacións que necesitamos. Non ven, chegamos ao máis alto. Temos que mellorar a cámara. O que isto empece a se volver moi intenso. Non, Mark. Non. Díxenlle que a cámara estaba na lámpada. Sabemos dese tal Whittaker. De que vai? Gaña 350.000 ao ano, non para de subir e convértese en confidente. Onde se viu iso? Mark Whittaker, agente secreto 0014. Por que 0014? Son o dobre de listo que a 007. Non. Digo cheo que me van nomear o próximo presidente de ADN. Como pensas que vas poder quedar despois de destruir a empresa? Porque me necesitan para dirixila. Iso non ten ningunha lógica. Mark demostroulles que 4 homes traxeados xuntos non están nunha reunión senón cometendo un delito. Échanos algo, hai algo que non nos conte. Habemos descubrir o que está pasando, Mark. FBI. A que raio vento? Señor Whittaker, por favor, acompañe. Fíxeno ben, non parecía que estaba morto de medo. Sí, escoitei. En realidade tiña medo. Pero mantén isto en segredo. Claro. Non nos conte nada. É moi importante que non fale do asunto con ninguén máis. Son unha persoa involucrada nunha investigación en curso. Ainda pensan que hai que dar ben na compañía, non? Porque o que van facer é sacar do medio os malos, pero a min hame ir ben, non? Penso que Home, debíamos... se cadra a cultura corporativa cambia algo para vostede. Eu tamén o penso. Escoiten, non lles contei toda a verdade. Pero vou no aclarar todo hoxe aí arriba. Como? Témolo que sacar daqui.